vaya plastas que puxo para comer falta. Si, co rica que está unha boa hamburguesa. Xa che digo, pois aínda segue, verás, ata fixeron unha obra de teatro para mentalizarnos. A princesa Malena representan aos alumnos e alumnas do terceiro ciclo de primaria. Pobriños, un forte aplauso. Son o vento ventoso, tamén a suave brisa que corre con risa. Viaxo polo mundo con moito apuro e coñezo 1001 trotamundos. Nunha das miñas viaxes coñecín a Manuel Carabel. Sabedes quen é? Non me digades que non. É un famoso navegante, o máis famoso que coñezo. Ai, encántame as súas historias. Queredes escoitar unha? Esperade, esperade... Xa sei. Nunha das súas viaxes, Manuel chegou a unha illa na que había un magnífico castelo. Nel vivían un reis cunha filla un pouco malcriada. Chamábase Malena, pero todo o mundo chamáballe Madalena. Papá, quería unha torta de amorodo sen nata con xarope de chocolate. Non, ou mellor, unha de chocolate e amendras. Non, ou mellor... Como vedes, a Malena gustabanlle moitos doces, tanto que tiña dúcias de habitacións dedicadas ás golosinas. Todos os días pasaba dunhas a outras e volvía a empezar. Non coma máis, por favor. Quero máis regaliz. Onde están os caramelos de limón? Madalena, por favor, pare xa, que lle vai facer mal. Uf, tanto comín hoxe. Mamá, síntome mal. Filla, comeches menta? A menta axuda a facer a digestión. Colle na mesa, caramelos, gominolas, chiques menta no eucalipto. Anda. Que estades a facer? Cheira que arrecende. Facemos galletas. Non, non, que aínda están crúas. Todo lle daba igual, facía o que quería e non pensaba noutra cousa. 268, 269... Cal viña agora? Perdín a conta. Volvo a empezar e xa está. Con tanta comida saudable, imaginadesvos como se puxo, non? Vaya, tampouco me serve este vestido, non? Que fixeron? Por que me encolleu o vestido? Mamá, que veña a costureira! Madalena, miña peciña sucre, que che pasa? É que non me serve ningún vestido e este dente está se poñendo un pouco negro, mira. Doutor, doutor, chámeno doutor! Xa, pois eu diría que non. Que lle pasa, doutor? Que teño? Era? Non pode ser. Colesterol, azúcar no sangre, diabetes, majestade. É certo que esta rapaza é tenra como unha flor, pero ten tal exceso de grasa no corpo que causa estupor. Se fose a miña filla, na boca pondríalle un tapón. Se fose tan lambón, perdón, lambona. Pero, doutor, fora, mira que lle fixo. Deixame o doce, meu
peiradas se queres deixar de inflar. Cambia os doces por froitos a fartar e as comidas debes controlar. Mais peixe, verdura, carne deberás tragar. Madalena, dulce Madalena, meu dulciño deseo, non chores máis. Xa toparemos a solución, tranquiliña, toma un caramelo. Meu rei, non sei que lle pasa a Malena. Chora, chora, que estamos facendo mal? O médico dixo... Tes toda a razón. Demoslle todo canto quería, pero ti venga... Non, cada día engorda máis. Isto era un xogo, hai que paralo. Pero como? Non para de comer leiteiradas, cada vez está peor. Reunión de ministros e conselleiros inmediatamente. Xa está, xa o teño. Podemos facer un concurso. Que vos parece? Sí, claro, que todos os casos reais aporten ideas. O gañador poderá pedir un desexo. É mellor que poida participar todo o mundo, sen que importe nin a idade, nin o sexo. Si, calquera cousa con tal de que Malena sexa feliz. Ao día seguinte comenzaron a chegar os primeiros concursantes. Majestade, estes caramelos son fantásticos. Cun só deses cambiar o vestido por pantalóns elásticos. O adelgazar é un placer, pero estes caramelos deben lamber. Papá, estes caramelos non me gustan, saben mal. Lamento moito, quedou sen desexo. Señor, se estes espellos se mira, vai parecerlle que está moi fina e o sorriso volveralle a súa filla. Que pretende, tomarme o pelo? Iso non funciona. Majestade, propoñen unha dieta equilibrante que a fará tirar para adiante. Se pásate moi boa acústica, se precisa Madalena se ponga a bailar, xa non terá tempo para zampar. Yeah. Ao cabo dunha semana, as lampeiradas xa non lle prestaban. Como bailaba toda a xornada, necesitaba que a roupa lle estreitaran. Ramón chegaba despois de almorzar e bailaban sen parar. Repousaban tomando pezas de froita e cambiou os doces por peixes e verduras. Mamá, coido que mellor será repartir as gambetadas. Como bailo genial, xa non me podo queixar. Es feliz, miña peciña de azúcar. Quero ser bailarina. Ramón, é genial.
o concurso, pido o deseo. O que sempre desexei teño aquí ao lado. Se a princesa chega así, bailará mellor que a min. Se ela quere, este será o trato. Eu pincharei e ela bailará. Así a felicidade repartirá. E así foi como Malena recuperou o sorriso e tamén a figura. Bravo!